non é irregularidade, pero desde logo... A Xunta de Goberno da Deputación de Ourense aprobou hoxe a repartición de axudas por un importe próximo ao 1 millón de euros, destinados á cooperación cos concellos e entidades, así como a facilitar o condicionamento de fogares de persoas maiores. Este último capítulo correspóndese coa resolución da segunda convocatoria de axudas destinadas á reforma de vivendas e á adquisición de equipamento técnico para maiores de 65 anos, e que tiña unha dotación económica de 150.000 euros, o que supuxo un aumento do 50% con respecto á primeira edición do programa. Así, concederonse un total de 70 axudas que permitirán mobilizar máis de 225.000 euros en obras de mellora das vivendas. A resposta a esta convocatoria foi rotunda. Presentáronse 300 solicitudes e o crédito esgotouse o día seguinte da apertura do prazo. Cada persoa beneficiaria recibirá unha contía media de 2.142 euros e máis da metade, o 54%, alcanzou a cantidade máxima de 2.500 euros por solicitude. Este ano tamén se incrementou a axuda máxima en 500 euros. O obxectivo último destas intervencións é facilitar a mobilidade e a autonomía dos maiores no seu domicilio para que poidan prolongar a súa residencia na vivenda habitual, na súa contorna e ca súa xente.